Continuamos en Faladoiro con Manolo Portas, Jano Leis, María Sierra e Ramón García Argibay. Na primeira parte falamos do Códice Calistino, de algo moi próximo. Nesta segunda vamos a empezar falando de Europa e de España, das medidas que nos impoñen e tamén do crédito que van a dar á banca española. Hoxe o Eurogrupo acordaba nun acordo que chaman político conceder 30.000 millóns de euros para os bancos, para financiar os bancos españois. O día 20 firmarase o documento, pero en primeiro lugar pois é unha boa noticia que veu axudar a calmar relativamente, polo menos en algunha medida, os mercados. Tamén hai outra segunda parte que é referida ao déficit, que tamén se nos relaxa o cumprimento do déficit, se nos dá unha prórroga dun ano máis, pero a cambio tamén habrá que tomar unha serie de medidas e de axustes, como poden ser a suba do IBI, a reducción do salario dos funcionarios, tamén se fala das pensións, do paro, do subsidio de paro. Sobre todas estas cuestións tamén lles quería preguntar aos contertulios que me ten así unha opinión, si empeza realmente con estas medidas que coñecemos hoxe un cambio, ou pode empezar un cambio de tendencia. Jano, por exemplo. Bueno, vamos a ver, é unha primeira reflexión que me fago que supoño que se fan moitísimos cidades. En primeiro lugar, que o que queda en evidencia é que a crise económica non era responsabilidade de Zapatero. Creo que agora todo o mundo está a descubrir que a crise económica era unha crise financeira, de carácter internacional, moi profunda, que adquire, no caso español, uns tintes moi especiais debido á febleza do tecido productivo, na que, evidentemente, temos responsabilidade moitos, os cidadáns tamén, e todo o estamento político, pero non persoas concretas. En segundo lugar, que eu creo que tamén hai outra cuestión, e é que, e eu digo non, como decía Felipe González, sen acritude. Eu creo que o que está a pasar e as medidas que se están a adoptar, que evidentemente son medidas ao que o goberno está obrigado a facer, porque os mercados e a Comisión Europea impoñen, de alguma maneira está deslegitimando o discurso que durante moito tempo mantivo o Partido Popular e que foi o que lle permitiu acadar o triunfo, por suposto, lexítimo triunfo electoral. E a min, a verdad, que me produce unha certa desazón, desacougo isto, porque son dos que defendo de que non todo vale en política, con tal de apañar votos. E así como en descargo do goberno anterior se pode decir que a crise lle colle, o touro colle nun momento en que efectivamente se cometen erros de negar esa crise no seu momento, bueno, pois eu creo que o Partido Popular tiña a lección perfectamente aprendida e que había aí persoas que sabían perfectamente de que vai isto. O señor de Guindos forma parte, ou no seu momento traballou con Goldman Sachs, por exemplo. Por tanto, sabían perfectamente de que vai isto. Claro, estar sostendo durante moito tempo que el IVA, aplicar el IVA es unha barbaridade, aquí hai literatura toda que se queira, de Mariano Rajoy, dos responsables do Partido Popular, dicindo que isto, en concreto, del IVA, que isto é unha barbaridade, cando no seu momento o goberno socialista pois pon en práctica tamén o incremento do IVA, rapidamente o Partido Popular se lle botou en riba, e ao final, todo o mundo sabía que o incremento do IVA era unha medida a que estábamos absolutamente abocados. Claro, estar negando isto no seu momento e negalo durante moito tempo, cando todo o mundo sabe que había que aplicalo, a mí me preocupa, e non me preocupa tanto por cuestións, diríamos, porque o faga o Partido Popular, senón me preocupa porque iso vai en menoscabo da credibilidade da clase política. E eu creo que en momentos de crise como as que estamos a vivir neste momento no país, fai moita falla. É dicir, a cidadanía ten perfectamente asumido de que aquí hai unha crise moi profunda e que hai que asumir custes moi importantes por parte de todos, pero hai algo fundamental e é confianza dos nosos gobernantes. Todos estes tiras e afrouxas dos nosos gobernantes, todas estas faltas de, diríamos, de palabra, de compromisos,
que se adquira en un determinado momento, pues isto produce na ciudadanía situacións de desconfianza que non axudan precisamente a solucionar os problemas. María. Bueno, vamos a ver, empezó diciendo Jano que esta crisis es una crisis financiera y que confirma que la culpa de la misma no fue de Zapatero. Bien, lo que no cabe duda es que Zapatero gestionó esa crisis y la gestionó de una manera inadecuada. A mí no me parece que a estas alturas debamos de revolver y que la solución esté en volver a lo que hizo o dejó de hacer, porque al fin y al cabo ya le castigaron las urnas de una manera muy importante y ya los españoles dijeron lo que tenían que decir, por lo tanto, huelga que insista yo en ello, pero podemos recordar aquellas frases del propio presidente del gobierno en aquel momento de Zapatero, en el que decía que nuestro sistema financiero era el sistema financiero más sólido de Europa, etcétera, etcétera, etcétera. Todo eso llevó a que los españoles, la conciencia que hoy yo comparto contigo, que todos tenemos de la situación en la que nos encontramos, no la tuvieran pues con la suficiente premura para tomar medidas necesarias para luego salir cuanto antes de ella. Y eso creo que tampoco lo podemos olvidar. A las personas lo que nos tienen que decir es la situación ante la que nos encontramos para que nosotros podamos reaccionar ante ella. Y Zapatero, cuando menos, eso no lo hizo. Y la gestión que realizó de la crisis y el tiempo que la negó, el tiempo que la alargó y el tiempo que, como consecuencia de esa negativa constante al reconocimiento de la misma, no tomó medidas para salir de ella porque estaba negando su existencia, pues ahondó en que una crisis que probablemente el origen no estaba en el mismo, pues sea peor de lo que podía ser de otra manera. En cuanto a las medidas, hombre, yo creo que lo primero que tenemos que hacer es esperar a la comparecencia de Rajoy y saber exactamente cuáles van a ser las medidas y cuál va a ser el alcance de la medida para poder tener pues una opinión coherente y consistente con respecto a las mismas, porque hasta ese momento son conjeturas. Y, por ejemplo, la opinión de los representantes del Partido Socialista de ayer ya no son las mismas que las de hoy, porque la reunión que ha habido y que ha finalizado hace unas horas del FROP, pues les ha cerrado la boca en cuanto a que estaban defendiendo y haciendo ver a todos los españoles que la situación iba a ser de una manera que finalmente no es, porque efectivamente, como ha dicho Luis, en la presentación de este bloque, pues se ha aprobado de manera definitiva los 30.000 millones de euros que se firmarán el 20 de julio con una entrega diferida a 12 años a un interés del 3%, por lo tanto incluso por debajo del 4% que ellos decían que en ningún caso se iba a bajar. Un año más de plazo para el cumplimiento del déficit, es decir, noticias que, como bien él dice, pues han relajado los mercados porque son positivas, vamos a llamar las cosas por su nombre. Entonces, yo creo que para poder hacer una valoración conjunta y a la vista de que las medidas, cuando menos que tenemos, las noticias que tenemos de Europa son mejores de todo lo que se venía diciendo por la oposición, pues esperemos también a ver cuáles son las medidas de Rajoy, que para terminar tengo que decir que aunque para nadie son cómodas, ni para los votantes del PP, ni para los no votantes, ni para ningún ciudadano, porque a nadie le gusta que le recorten y evidentemente no vamos a negar que estas medidas traen aparejadas recortes, pues eso no significa que los ciudadanos no sepamos que no son necesarias. Y yo siempre pongo un ejemplo y con esto termino. Esto es como los niños cuando tienen que elegir si vivir con papá o si vivir con mamá, y uno se cree que por dejarle hacer lo que le dé la gana, que se acuesta a la hora que le dé la gana, que no estudie, etcétera, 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 van a decir que se quieren quedar con ese progenitor y no con el otro. Los niños son muy inteligentes y saben que a veces el que riñe y el que obliga a estudiar y el que todo eso es el que mejor hace las cosas. Pues esto es lo mismo. Los ciudadanos, afortunadamente, capacidad de información cada vez es mayor, de análisis cada vez es mayor y cada vez estamos más informados y por lo tanto tenemos mayor capacidad para saber qué es lo mejor para nosotros y quién es el que está tomando las medidas acertadas, con independencia de que sean duras y dolorosas, evidentemente. Manuel. A ver, vamos a ver. A sociedade nestes momentos importa un bledo se a culpa tivo Zapatero ou tivo 3/4, un cuarto, ou se Mariano Rajoy leva 6 ou 15 meses gobernando. O que está vendo a sociedade é que
os pufos dos bancos vai ter que pagalo o servicio público. A sanidade, a educación, a asistencia aos maiores, incluso chegamos ao extremo de tocar algo que até o momento era sagrado e despois da reforma laboral se apretou, que é a axuda aos parados, que se baixe incluso en período de duración. Se están cerrando camas de hospitais, están incluso os xuíces obrigando por lei a abrilas. Isto é realmente lamentable, sexa, insisto, quen lle toque xestionalo, ao PP ou ao PSOE. Non vou decir que son igual, porque non creo que sexan igual, pero o certo é que, independentemente da porcentaxe de responsabilidade que teñan, e todo por intentar tapar que, a ver, que non se chame rescate ao Estado. Non hai rescate ao Estado, pero por si acaso vaite subindo o IVA, casualmente non o IVA aos grandes produtos, casualmente non o IVA a determinado tipo de gastos, senón vai ser o IVA xeral, vámoslo ver, polo menos o señor Montoro así o xustificaba, e que un ministro de Facenda diga, se atreva a decir que hai que subir o IVA porque resulta que aquí hai moito fraude, cando del depende a inspección, unha inspección que non existe, que hai que acabar con IVA ou sin IVA, que eso non se escoita nada máis que no sur, digo no sur, nos países do sur de Europa, pero é que aquí non está funcionando a inspección de Facenda, é que é tremendo cando un se pode analizar. Neste caso, eu non estou nesa situación, pero recordo como director de centro, cando analizábamos moitas veces as declaracións da renda de empresarios coñecidos, que obviamente non se pode citar, pero son secreto, que tiñan un nivel de ingresos que era de broma. Cando resulta que moitos dos traballadores declaraban incluso máis ingresos que o propio empresario. Quero dicir, eu non estou dicindo nin que a clase empresarial toda sea igual, nin que o pequeno empresario, nin o autónomo se dedica a facer isto. Pero o fraude fiscal ten que ser atendido pola propia administración e perseguir os que delinquen. Pero claro, como vamos facer unha amnistía fiscal, o que vamos a intentar sacar o diñeiro que, por outro lado, de maneira legal non podemos sacar, e vámoslo sacar a través do IVA, vamos a reducir en gastos en sanidade, en educación, en os servicios básicos. É lamentable, e digo co corazón na man, e non con principios de radicalidade, sino do que vexo nestes momentos, e non pode ser. O sea, esta sociedade ten que reaccionar. E ao mellor non valen as vellas estruturas e as vellas maneiras de participar, pero a indignación social non é unha indignación teórica, filosófica, política, de grandes tratados, ni son os marxistas con rabo e con cornos, non. É a sociedade que, sin saber si ten un apelido ou outro, está reaccionando e está, obviamente, indignada con todo isto que está pasando. Non só se destrúen os servicios públicos, baixase o subsidio de desemprego, bótaselle a culpa ao consumidor do pan porque resulta que hai outros que non pagan o IVA, pois entón hai que calzar a aqueles que sí están. Home, a min pareceme lamentable como política. E é certo que Hollande se tirou a piscina con unha grande promesa que a todos os que nos consideramos con sensibilidade de esquerda nos parecía algo esperanzador, que era que, bueno, que non só hai que restringir o gasto público, sino que tamén hai que favorecer a creación de emprego e, por tanto, facer investimento público. Agora, desde as instancias financeiras europeas, acabase de decir que, ollo, cuidado con seguir recortando porque isto acaba nunha recesión tremenda. Bueno, nós estamos en recesión e aínda por riba se nos anuncian máis recortes, máis contención, máis medo na sociedade para facer investimento. Eu isto, sinceramente, non lo entendo. Ramón. Bueno, a verdade é que ese discurso é fácil, porque é certo que a xente está moi apretada, que estamos moi apretados, é un discurso fácil, pero a xente, hai unha cosa que me chama a atención, a sociedade lle importa un bledo. Non lle importa un bledo. A sociedade sabe perfectamente distinguir e sabe perfectamente os motivos polos que chegamos a donde estamos. E cando ahora se dice, bueno, é que o PP dixo que non ia subir o IVA e agora vai subir, ou que o PP dixo que non ia facer tal cosa e agora vai a facer, hai que distinguir unha cosa moi importante, e é a temporalidade. Quer dicir, que Zapatero non fora o culpable da crisis, evidentemente non foi o culpable de todas as crisis, ni foi o culpable de todo o que está pasando agora.
pero que foi unha parte moi importante, eso é claro, é evidente e nadie o discute a estas alturas, absolutamente nadie, nin siquiera os do PSOE discuten esas cuestións. Nadie discute que as medidas que se están tomando agora, moitas delas son así de fuertes, porque no seu momento, fai 4, 5, 6 anos, cando empezou todo isto, donde estábamos xogando na Champions League, donde todo isto era unha maravilla e vivíamos en Galicia, en el País das Maravillas, pois aquí non se fixo absolutamente nada, absolutamente nada. Claro, chega ao Partido Popular e evidentemente ten que xestionar. E empeza facendo unha cousa moi importante, que polo menos facerlle tomar a xente conciencia da situación de cal é o país. Porque ata que chegou o Partido Popular ao goberno, non se tiña conciencia de cal era o país. E entón se empezou a dicir cal era a realidade. E non só o dixo o Partido Popular, non o dixo Mariano Rajoy, o dixo tamén Europa. E nos puxeron no sitio onde tiñamos que estar. E esa é a triste realidade. E a triste realidade é que, evidentemente, hai que sentar as bases para despegar, unha vez máis, como xa acontecera fai moitos anos. Nos ora o que temos que facer é poñer esas bases. E as bases, evidentemente, nesta situación económica na que estamos, que ademais coincide con unha crisis grande, global, pois está provocando o que está provocando. Por lo tanto, a xente sabe perfectamente distinguir. A prova está que se fixe unha enquisa fai moi pouquiño en intención de voto e quen sale claramente perxudicado non é o Partido Popular, é o Partido Socialista. E nesa mesma enquisa tamén decían que os votantes do Partido Popular estaban disgustados coa situación, evidentemente, porque a nadie lle gusta que lle recorten os salarios, os horarios, etc. etc. A nadie lle gusta, a nadie. Pero hai que sempre facer unha parte, dicir, por que chegamos a esta situación. E o que hai que ter claro é a donde queremos chegar. E para chegar a ser outra vez competitivos e a ocupar o lugar que tiñamos que ocupar na Unión Europea e no mundo, e desde logo para ter no noso país ese nivel de vida que nunca debemos perder, pois temos que tomar unha serie de medidas que teñen que ser rápidas, que teñen que ter efecto xa, porque non podemos esperar a tomar medidas a longo plazo. Temos que tomar medidas a corto plazo, a cortísimo plazo. Estamos fora de tempo. Daí que esos 30.000 millóns que ahora mesmo están xa como medida provisional, definitiva, no sentido que vai a computar no resto das cantidades, pero para salir, ahora mesmo nos fan falta esos 30.000 millóns. Evidentemente, claro que hai que esperar as medidas que tome o goberno, pero evidentemente nós non podemos estar esperando e non facer nada como se fixo durante 4 ou 5 anos do goberno socialista. Esa é a clave. E logo hai outra cousa moi importante. Se está empezando a falar xa, de feito unha reunión en Italia onde estuveron os presidentes italiano, francés e... Non me digas que se está falando de brotes verdes. Non ia dicir eso, eso lo dicía Zapatero fai 5 anos e así nos van, así nos foi. Se está a falar xa de que hai que empezar a implantar e implementar políticas de outro tipo. E o que encabezou esa idea con François Hollande, que se tirou a piscina cando que estábamos falando aquí, e que desde logo é moi distinto o que se di no momento e cando se chega a situación a actuar, pois Mariano Rajoy foi o que dixo, hai que empezar a falar en Italia, cos 3 presidentes dos gobernos restantes, os que dixo, hai que empezar a falar en clave de empezar a crear, non empezar a recortar. Por lo tanto, o que hai que facer é examinar a situación na que estamos. Ramón, e ahora mesmo serios, eso non dixo Mariano Rajoy. Ese é o discurso que sostén a esquerda e toda a esquerda europea, por suposto explicitada na figura de Hollande, que, por certo, Mariano Rajoy non estivo do lado do Hollande cando se negociaba isto coa señora Merkel. Ese é o discurso da esquerda. Políticas de axuste, políticas de austeridade, sí, pero políticas de estímulo ao crecemento, que é o que non está facendo o goberno actual. Pero para implantar políticas de crecemento, antes temos que sentar as bases, e agora mesmo non. Vamos a ver, primeira cuestión, Ramón, primeira cuestión. Con 20 e pico % de parados. Collemos un país con 45, 50% e seguimos incrementando, hoxe a OCDE xa fala do 25,5% de parados das previsións. Por tanto, vamos a ver, decir que isto é o que está implementando o goberno do Partido Popular non é correcto. Isto é o que lle está obrigando a Europa ao goberno do Partido Popular. Non, se está acordando, é o que está obrigando, é o que está... Non hai exigencia, hai acuerdo. Non son as líneas de actuación. Falar de un... Mira, eu ainda onte ou nasonte por un evento familiar tive unha oportunidade de estar con amigos, neste caso do meu fillo, profesores da Universidade de Georgetown, doctores en Economía en Chicago, xente de Hong Kong, xente de Londres, xente tal. A imaxen que ten o goberno español neste momento fora de España non vos podeis imaginar a imaxen tan negativa que ten o goberno español. E a que está xenerando desconfianza plenamente nos mercados.
E, polo tanto, moitas veces, medidas que adoptar. Eu creo que aquí hai, neste momento, un problema serio de liderazgo. E un problema, creo que, de falta de decisión do goberno a hora de implementar esas medidas que hai que adoptar, que estou de acordo contigo, Ramón, que hai que adoptar, que non se están adoptando. Incluso, ti recorda que aínda non hai moito, ante o rescate bancario, os membros do goberno estaban dicindo que non había tal rescate bancario e facendo todo un exercicio lingüístico para buscar eufemismos que evitasen esa palabra. Cando en Europa se estaba dicindo isto é un rescate bancario con todas as consecuencias e ten repercusión no déficit público, que aquí se negaba. Sabes o que me preocupa eso? Eso me preocupa porque eso xenera desconfianza na cidadanía. O mellor, erros cometidos polo goberno anterior, polo goberno socialista, van na mesma dirección. Pero, insisto, cal é a diferencia cualitativa para mí? Que o goberno anterior colleu a crise polo medio e non soubo reaccionar, pero que o Partido Popular sí sabía perfectamente a que había que aterse. E eu creo que neste momento non decir claramente aos cidadáns o que está a pasar, porque non se está dicindo. Como non? Hombre, pois apróbates cando se está negando a palabra rescate bancario. É dicir, que non hai rescate bancario. De que isto non computa en el déficit público. Pois claro que computa en el déficit público. E é certo que as medidas que se adoptan hoxe pola Comisión Europea son medidas que van no sentido positivo, porque isto vai permitir, en parte, son medidas que adopta a Comisión Europea, non son medidas que adopta o goberno. Pero son pactadas. Pero son por acuerdo. Pero son porque hai unha situación de que ante... manipular la información. Que hai unha situación de que ante as... Non se pode manipular la información. É un matiz importante. Porque hai unha situación de que o goberno español non toma medidas que lle obliga a Europa. Entonces teñen que estar estrechando as orellas permanentemente. O matiz importante do de antes e do de agora, precisamente eso. Nós ahora chegamos á Comisión Europea e negociamos condicións. De feito, hai países que se están intentando que as súas condicións sean similares ás nosas. Por qué? Porque ahora precisamente é todo o contrario que estaba sucedendo antes. Ahora sí hai un liderato claro. Ahora sí sabemos a onde queremos ir. Ahora sí sabemos cales son as bases que se queren poñer. A prova está en que ese ano máis, xa son 2 para no tema do déficit. A prova está é o interés, o 3%, a 12 anos. Quer dicir, ahora hai algo que nos indica os indicadores que dicen que xa non se están facendo as políticas que estaban facendo antes. Antes non se facían ese tipo de políticas e ahora sí. Ahora sabemos que había un problema cos bancos, chamarlle como que irades, e antes se negaba. Cantas reformas fiscais vais facendo. Que la imagen del gobierno europeo en el mundo sea negativa, yo creo que es todo lo contrario. Contesta a prima de risco e os mercados incrementando. Que incrementando o bono, Ramón. É Europa que está obrigando ao goberno español a seguir un determinado camiño. Pero de forma pactada. Obrigan a pactar. Estamos xogando termina, María, que se nos acabou o tempo. Termina aquí. Bueno, únicamente decirle a Jano que la impresión que él ha puesto encima de la mesa, que es un tema absolutamente subjetivo y que yo respeto en cuanto a las personas con las que él tuvo posibilidad de hablar, yo la contradigo absolutamente. Yo también, por razones familiares, tengo la posibilidad de hablar con personas de toda Europa que están aquí en Santiago, y lo que me dicen es exactamente lo contrario. Lo que me dicen es que en el momento en el que Rajoy llega al gobierno, en el momento que Rajoy llega al gobierno, se encuentran con una imagen de España absolutamente deteriorada desde todos los puntos de vista, de la credibilidad, de la imagen, de la falta absoluta de ideas, de rumbo, de camino marcado, etcétera, y que en el escaso tiempo que lleva Rajoy, porque estamos hablando de muy poco tiempo, 6 meses creo, que la tortilla, haciendo el símil que le he utilizado antes, ha dado la vuelta en el sentido de que creen en la capacidad, creen en el cumplimiento de los compromisos y de ahí los acuerdos. Es que si no Europa no llegaría a los acuerdos que se ha llegado, es que si no, no se llegaría. Y se pone los máximos históricos, la prima de riesgo. Tenemos que terminar. Subjetivas en las que no nos vamos a poner de acuerdo. Yo no soy como usted, le subió oliva a la gente y no lo llevaba a su programa. Yo no lo, que se remató o programa. No lo hago. Temos que rematar que xa estamos fora de tempo e isto sí que é unha dictadura, non? Espero que
que esteñades outro día aquí debatindo este e os outros temas dos que falamos, que aínda queda moito tempo para poder falar deles, non sei se por sorte e por desgracia, polas dúas cousas, non? Gracias a Manolo, a Jano, a María e a Ramón por estar un día máis connosco e a todos vostedes por seguirnos.